O pasado 29 de xaneiro, o Concello de Sanxenxo publicou as bases do concurso para a xestión das súas escolas infantís. Segundo a CIGA, os pregos da convocatoria permitirán á empresa xudicataria establecer os días de vacacións dos seus empregados, incumprindo un dereito básico dos traballadores, motivo polo cal o sindicato presentou alegacións a este concurso. O período de vacacións, que hasta ahora era negociado de mutuo acordo, tal e como recolle a lei, o propio convenio e o Estatuto dos Traballadores, era negociado de mutuo acordo entre empresa e traballadores. Nestes pregos veñen a solapar todo isto e obriga a empresa adxudicataria a que o empresario teña que impoñer as vacacións nos períodos do 1 ao 10 de setembro e no período das vacacións de Nadal e Semana Santa. A CIGA indica que estes pregos vulneran a lei de contratación administrativa. Ademais, ao permitir que a empresa regule a apertura e o peche do centro, tamén prexudicará aos usuarios. Neses 3 períodos o peche significa que tamén vai haber menos período lectivo e menos un recorte para os propios usuarios, non só para os traballadores do centro, sino tamén para os propios usuarios que poden acceder a esas garderías menos tempo, non? O novo contrato ascenderá ata os 2.300.000 euros, o que supón un aumento de 400.000 euros con respecto ao concurso do 2016. Dende o Concello sinalaron que este aumento está destinado á limpeza COVID. Debido a esta suba dos orzamentos, dende a CIGA tamén engadiron a creación dunha garantía de cobro para protexer os traballadores. Engadimos tamén unha garantía de cobro no caso de que o empresario non cumpla cas súas obrigas, tanto salariales como de cotización á Seguridade Social, pois que ese incumplimento que vai a cargo do fondo de garantía que establezca o propio concurso, non? Dende a CIGA agardan que o Tribunal Administrativo da Contratación Pública teña en conta as súas alegacións e obriga o Concello de Sanxenxo a modificar os pregos. De non ser así, estudarán a posibilidade de abrir a vía do contencioso administrativo.